Quen con ese nome, Víctor Moscoso, naceu na localidade coruñesa de Vilaboa e dali pronto pasou o San Francisco dos hippies. Comezou a deseñar portadas de discos e cartéis e acabou marcando os trazos principais do deseño psicodélico. O seu traballo exponse na Coruña. Detrás destes traballos hai un artista galego de referencia nos Estados Unidos. Víctor Moscoso é un coruñés de Oleiros, Vilaboa. Non chegaba aos 4 anos cando no ano 39 con seu pai e súa nai emigran a Estados Unidos. Fuxindo da Guerra Civil chegaron a Brooklyn. Fillo de costureira e pintor de casas, os seus pais conseguiron que Moscoso estudase. Foi discípulo de Joseph Albers, estudiou na Cooper, se chegou a Yale. Acabou recalando en San Francisco no mundo hippie. Ía para pintor, pero a finais de 1966 decide dedicarse ao deseño. Naquela época pensábase que un cartaz tiña que poder lerse en 6 segundos. Entón Moscoso dixo non. En 6 meses de traballo, que é o que amosamos aquí na serie Neon Rose, vemos como foi capaz de darlle un xiro a toda esa teoría do deseño que cambiou de unha forma moi sustancial coa psicodelia. E aparecen esas letras distorsionadas, esas cores que parecen pelexar entre sí. Moscoso movíase entre a efervescencia das bandas de música da época. El é o primeiro que comeza a pensar en facer marketing con aquelas bandas. E fixo portadas de discos, cartaces que voaban como un produto de éxito. Tamén fixo cómic. De algún xeito a historia expulsou a Víctor de Oleiros, pero chegou a bon porto cando chegou a San Francisco. Aos 84 anos, Víctor Moscoso segue traballando nun pequeno estudo en California. Acento galego tras destas cores da historia. Au, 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 au.